O BNG e o Partido Socialista reclaman ya a Xunta dende o Salnés que tome medidas de apoio ao sector vitivinícola fronte á guerra comercial aberta polos Estados Unidos. A voceira do BNG mantivo un encontro cos representantes das cooperativas da zona para coñecer de primeira man a súa situación. O líder socialista, entretanto, visitou as instalacións da cooperativa cambadesa Martín Kodax. Que tal, saúdos? Pois as principais cooperativas da denominación de orixe Rías Baixas analizan a situación con prudencia. Ampliamos de contado despois dos titulares. Un accidente laboral acontecido a pasada tarde no Hospital do Barbanza saldouse coa morte dun traballador. O operario resultou electrocutado cando traballaba na instalación do sistema de climatización en quirófano. O persoal do centro gardou esta mañá un minuto de silencio. Sumar levará ao Congreso a problemática dos vertidos da Ribeiriña, na Pobra. Ademais de presentar unha pregunta sobre as medidas previstas por Medio Ambiente para acabar coas filtracións, solicitarán tamén unha xuntanza coa Secretaría Xeral de Medio Ambiente para abordar o futuro da antiga nave de Adasa. Pontevedra recibe en Costa Rica o primeiro premio iberoamericano ao modelo de cidade. Trátase do galardón La Ciudad es Gente. O premio resalta as mellores prácticas urbanas no ámbito da paisaxe de Pontevedra e sitúa a cidade como un referente internacional en accesibilidade, mobilidade e seguridade viaria. O mellor do fotoxornalismo galego atopámolo en Vilagarcía. Porque xa se pode visitar na Sala Rivas Briones da cidade a Galicia Inédita. A mostra impulsada pola Asociación de Xornalistas de Galicia foi inaugurada este mediodía. A exposición recolle unha escolma de máis de 70 imaxes captadas por fotoxornalistas da prensa galega, entre eles varios da zona da Arousa e Pontevedra. En Noia presentaron esta mañá o cartel das festas do San Marcos. Os festexos celebraránse do 25 ao 27 deste mes. Como é tradición, a Feira Cabalar será un dos grandes atractivos do programa, cos concursos morfolóxicos e de andadura nos que se repartirán máis de 4.000 euros en premios. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Pois viámolo agora en portada. O BNG e o Partido Socialista reclaman ya a Xunta que tome medidas de apoio ao sector vitivinícola fronte á guerra comercial aberta polos Estados Unidos. Esta mañá, tanto Ana Pontón como Xosé Ramón Gómez Besteiro deixaron saber pola comarca do Salnés. A voceira nacionalista mantivo un encontro cos representantes das cooperativas da zona para coñecer de primeira man a súa situación. O líder socialista, pola súa banda, visitou as instalacións da cooperativa cambadesa Martín Kodax. A nova política arancelaria dos Estados Unidos trouxo hoxe aos Salnés os líderes do BNG e do Partido Socialista. Ana Pontón e Xosé Ramón Gómez Besteiro estiveron en Cambados, participando en cada das súas reunións con representantes do sector adegueiro da zona. Pois está atravesado polas incertezas, non, polos cambios que se están producindo a nivel internacional e, como non, ao BNG pois preocúpanos como isto pode incidir nun sector que, como digo, é tan importante cando falamos na produción que ten, no emprego que xenera, na riqueza e tamén no cuidado do territorio, que nos parece que é unha cuestión esencial. É un sector marcado sobre todo pola mellora constante durante os últimos anos, cunha maior capacidade máis de exportación, de internacionalización dos nosos viños, pero tamén é un sector que se ve amenazado polas decisións da administración americana e pola ameaza que hai da subida constante dos aranceis que van a afectar sin lugar dudas as exportacións. Gómez Besteiro estivo antes na adega Martín Kodax. Dende ali reclamou a Xunta que poña en marcha medidas de apoio aos sectores afectados, con axudas complementarias ás que se están a habilitar dende o Estado, dirixidas á digitalización ou á apertura de novos mercados. O líder socialista exixiu ao presidente Alfonso Rueda que lidera a resposta á crise dos aranceis. Rueda, pois, efectivamente, ten que liderar
esta situación ten que liderar con iniciativas industriais, con iniciativas económicas, apostando pola digitalización, apostando por abrir novos mercados, por tanto, esa dependencia exterior aumentala, pero non vinculada solamente a un mercado, sino a abrir e ampliar mercados, e todo eso significa liderar como é a súa responsabilidade como presidente da Xunta. Máis tarde estivo no parador de Cambados a voceira nacional do BNG que mantivo un encontro cos representantes das cooperativas vitivinícolas da zona. Ana Pontón reclamou a Xunta que tome medidas de acompañamento pro sector a través do IGAPE, tanto en materia de asesoramento como de financiamento. Concretamente, creemos que sería importante que en esa negociación que se vai a abrir co goberno americano o sector do viño non teña que pagar ningún tipo de arancel. Creemos tamén que desde a Xunta de Galiza se deben poñer en marcha medidas de acompañamento tanto técnico como financeiro a través do IGAPE que permita pois, que aquelas adegas que podan ter problemas polas variacións do mercado pois, digamos, teñan os recursos necesarios para facerlle frente a esa situación. Pontón recordou tamén outras das propostas do BNG para o sector vitivinícola, a recuperación dos contratos homologados entre viticultores e adegas, a aprobación dunha lei do viño e o afianzamento do Banco de Terras, entre outras. Bueno, a decisión do presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, de impoñer aranceis ás importacións afecta de cheo o sector vitivinícola. Así as cousas, dende as principais cooperativas da denominación de orixe Rías Baixas analizan a situación con prudencia. Confían en que o bo posicionamento dos seus viños axude a capear o temporal, sobre todo nestes momentos de maior incertidume. Polo momento non saben como lles van a afectar estes novos aranceis, xa que pecharon boa parte das vendas aos Estados Unidos antes do conflicto. A preocupación e a prudencia están a marcar a reacción de tres das principais cooperativas da denominación de orixe Rías Baixas ante a nova política arancelaria dos Estados Unidos. Estamos máis ou menos comercializando como viñamos facendo. Ahora mesmo hai unha situación un poquinho de bueno, inquedanza, de prudencia tamén, e ver como ao final se desenvolve isto, non? Porque, bueno, pues como sabemos todos, un día hai unhas novas, outro día hai outras, e a nivel comercial pues non estamos sufrindo de momento excesivamente, pero hai certa preocupación. No caso de Martín Kodax, a cooperativa cambadesa xa ten en terra estadounidense 400.000 botellas dos seus viños, ou o que é o mesmo, a contía necesaria para abastecer os mercados ata case a tempada do Nadal, situación que lles dá certa tranquilidade a curto prazo. Era cuando se hablaba de incluso del 200% de arancel, pero ellos decían, no sabemos lo que va a pasar. Lo que sí sabemos es que no podemos dejar las estanterías vacías de Albariño o de Martín Kodax en Estados Unidos. Hemos invertido mucho y si las estanterías se quedan sin vino, lo lamentaremos en el futuro porque será muy difícil recuperar ese mercado. Y se arriesgaron y llevaron el producto. Diferente o caso de Paco y Lola. A cooperativa meañesa está pendente de pechar os acordos cos seus importadores. Así as cousas están convencidos de que seguirán exportando a Estados Unidos. Que teñemos falado co distribuidor para o que resta de ano e ver en que sucede. En función do que haxa en cada momento, pois se nós temos que apoiar pois dun xeito económico alguma cuestión é algo que teremos que valorar. Nós ainda seguiremos exportando este ano, mais o que ven, os consumidores americanos seguirán consumindo. Probablemente se reduza o volumen de botellas que exportemos, pois se incrementan os aranceis e o consumo descende, pero é algo que temos que ver, non o sabemos. Ademais, Paco y Lola ten mercadoría retida en aduanas pendente de poder entrar en territorio de Estados Unidos. Situación na que están algunhas das empresas que se adiantaron a realizar envíos antes da entrada en vigor dos aranceis. Solucionar esta situación é unha das prioridades da ADEGA. Nestes momentos, a primeira é resolver pois que eses contenedores que temos próximos a chegar a Estados Unidos poidan entrar e que estén, bueno, como se decía, pois libres dos aranceis, posto que a medida non afectaba a aqueles que se cargaban antes de que entrase en vigor ou que estuvesen nese momento pois viaxando. As adegas confían na fortaleza do posicionamento do Albariño no mercado norteamericano, que xa resistiu outras crises como a económica do 2010, os aranceis de 2019 ou a causada pola COVID. Así as cousas recoñecen certa preocupación polo impacto que esta guerra comercial pode ter na economía mundial. Entonces, en estos momentos, si algún mercado sufre, como tenemos una buena diversificación de 60 países, pues venderemos más en esos otros países, ¿no?
¿no? Pero claro, si toda la economía mundial, como parece ocurre esta semana, se va a ver repercutida, tendremos problemas en todo. Entonces, evidentemente, sí estamos preocupados. O estadounidense é o principal mercado internacional para a denominación de orixe Rías Baixas. Na última campaña comercializáronse 2,8 millóns de litros e os seus viños están entre os brancos de exportación preferidos polos consumidores. Imos agora con ese accidente laboral acontecido a pasada tarde no Hospital do Barbanza que se saldaba coa morte dun traballador. O operario resultou electrocutado cando traballaba na instalación do sistema de climatización en quirófano. O persoal do centro gardou esta mañá un minuto de silencio na súa memoria. Os traballadores do Hospital do Barbanza concentráronse esta mañá ás portas do centro comarcal, onde gardaron un minuto de silencio pola morte dun traballador. O sinistro producíase a pasada tarde cando un operario dunha empresa externa que traballaba na instalación do sistema de climatización en quirófanos resultou electrocutado. Malia que o accidente produciuse na propia planta de urxencias, polo que a atención foi inmediata, non se puido facer nada por salvarlle a vida. Dende o comité de empresa do hospital quixeron con este sinxelo acto solidarizarse cos achegados da vítima e reivindicar a seguridade no traballo. Pasou na mesma planta onde está o servicio de urxencias, inmediatamente avisaron ao servicio de urxencias que foi correndo hacia ali e empezou as maniobras de reanimación, pero ainda así pois non sobreviviu. Para nós esta concentración, este minuto de silencio ten dous sentidos, un solidarizarnos coa familia e coas amistades do compañeiro fallecido e outro lembrar que os lugares de traballo teñen que ser lugares seguros. Para nós é algo impactante porque realmente non está na nosa idea pensar que alguén vai a morrer electrocutado no noso hospital, non? Ahora, evidentemente, o proceso está en investigación por parte de prevención de riscos, de saúde laboral, e haberá que ver se hai algo que modificar, xa non só neste hospital, sino en outros hospitales, para que isto non volva a ocurrir. A Policía Nacional investiga agora as causas do suceso que lle custou a vida a este traballador, un home de 52 anos, natural de Oza Cesuras. A empresa, con sede en Miño, iniciara os traballos apenas un día antes deste tráxico suceso. Sumar levará ao Congreso a problemática dos vertidos da Ribeiriña, na Pobra, ademais de presentar unha pregunta sobre as medidas previstas por Medio Ambiente para acabar coas filtracións, solicitarán tamén unha xuntanza coa Secretaría Xeral de Medio Ambiente para abordar o futuro da antiga nave de Adasa. A problemática dos vertidos na Ribeiriña chegará ao Congreso da man de Sumar. O grupo parlamentario presentará unha pregunta sobre a orixe dos vertidos e as medidas a adoptar para erradicalos. Ademais da vía parlamentaria, Sumar tamén fará valer as súas competencias no Goberno para reunirse co secretario de Estado de Medio Ambiente e abordar o futuro da antiga nave de Adasa. A primeira é a presentación dunha pregunta ao Ministerio de Medio Ambiente para que nos explique cal é as actuacións que fixeron aquí e que medidas pensan adoptar para lanzar o problema, ¿no? E imos exercer a forza que non está no Goberno para abrir unha negociación directa ca Secretaría de Estado de Medio Ambiente para tratar ambos os dous temas, os verquidos e o futuro desta ruína industrial que está aquí detrás, ¿no? O edil de Medio Ambiente na Pobra e representante do movemento Sumar na comarca, Xosé Lois Piñeiro, insta ao Ministerio de Medio Ambiente a axilizar os estudos para determinar a orixe concreta das filtracións, posto que o Concello non ten capacidade. Sabemos que están intentando facer un estudo, queremos que chegue canto antes os resultados, unha diagnose do que está pasando exactamente, o fuel que está saindo a través das xunturas dos muros, incluso por debaixo. Sabemos que está relacionado ca obra que se fixo aquí de regeneración e ca retirada dos depósitos que apareceron de la onza de oro, por lo tanto, teñen que dar ese paso, pero áxilmente e rapidamente, non? Porque cada día que pasa, pois se ponen en risco os nosos recursos, tamén o noso prestixio, non só da Pobra Camiñal, sino da Ría de Arousa como zona productora de marisco, que debe ser de primeira calidade e debe manter esa apreciación, e, por lo tanto, é o que demandamos. O Concello é incapaz de facerse cargo do que está pasando aquí. O único que podemos facer, bueno, mandamos os nosos informes, reclamar e facer o posible.
Dende Sumar consideran prioritario dar solución a este grave problema medioambiental antes de que se faga efectivo o traspaso de competencias para a xestión do litoral. Esta semana concretouse a transferencia da competencia de xestión do litoral, que aínda se ten que materializar nos próximos meses, e o problema de non abordar urxentemente toda esta iniciativa é que pode haber, digamos, unha non colaboración entre administracións que faga que non se resolva. Nos damos de máxima prioridade porque creemos que é necesario facela e valoramos positivamente a xestión do litoral, pero tamén somos conscientes dunha cuestión política. As competencias en mans do Partido Popular ás veces son incompetencias e por iso é necesario darlle máxima urxencia para solucionar un problema que afecta o ecosistema mariño, que pode afectar tamén a propia saúde e que afecta a veciñanza, e nós estamos con veciñanza da E apenas 2 meses despois da toma de posesión, o novo goberno de Outes aprobou a súa proposta de orzamentos que ascende a máis de 6,7 millóns de euros. Destacan as partidas destinadas a gasto de persoal e gasto corrente con importes próximos aos 3 millóns cada unha. O capítulo de investimentos rexistra un notable incremento con respecto ao pasado exercicio. A dotación total é de 700.000 euros que se destinarán a obras viarias, dotación de zonas verdes e mellora de instalacións municipais. Entre os proxectos máis importantes destaca a mellora da eficiencia enerxética no Centro Social da Serra ou a reforma da antiga escola de Santo Ourente para uso veciñal. En Vilagarcía, reunión entre o Goberno local e o BNG para revisar os acordos que permitiron sacar adiante os orzamentos de 2024. O encontro acudiron o alcalde Alberto Varela e a voceira municipal Tania García. Polo bloque, o seu voceiro Xavier Rodríguez e a súa concelleira Rosa Abuín. Na xuntanza fíxose un repaso polas obras xa realizadas e, sobre todo, analizáronse as que se farán durante o que queda deste ano. Tamén se abordou a próxima actuación da Rúa de Bouza da Baixo en Vila Xoán. O proxecto, que supera os 775.000 euros, contempla unha renovación integral do entorno que tamén incluirá saneamento. Dende o goberno local falan dunha reunión constructiva que serviu para repasar co bloque a folla de ruta dos vindeiros meses. O BNG coincide tamén en que esta foi unha xuntanza produtiva. Marchamos agora ata Rianxo. Ali a confraría volverá a reclamarlle a Mar o uso do punto de control de marisco como batea de preengorde para a cría da ameixa. A pesar de terllo solicitado en varias ocasións, sempre recibiron unha resposta negativa. A autorización por parte de Portos de Galicia a Confraría da Illa do uso do punto de control como batea de preengorde para a cría de ameixa foi unha das razóns que levou ao opósito rianxeiro a volver a solicitala. A todo agora, a pesar das reiteradas solicitudes, sempre recibían a negativa por resposta. Nós levamos 5 anos solicitando este tipo de permiso, cando xa fixamos as pruebas correspondientes na plataforma que temos de control de marisqueo a flote, fixamos as pruebas de preengorde e a nós aquí medranos en 2 meses, o que a ameixa pasando de 5 a 15 a 16 milímetros. As pruebas están feitas, vimos que é rentable, fixamos unha solicitud de fondeo da plataforma, Portos a nós denegónolo fai 4 ou 5 anos, e agora estamos vendo e alegrámonos de que lle deran a isla, que deran ese paso, solicitarémolo nós a ver se temos a mesma suerte que tuvo a isla. O patrón maior Miguel Ángel Iglesias confía en que o ente autonómico dependente da Consellería do Mar reconsidere a súa postura e permita, como na illa, poder instalar ali un punto de preengorde para a cría de ameixa, que posteriormente será sementada nas súas concesións marisqueiras. Realmente sería bo para o sector que cada cofradía teña esa opción de poder facer o preengorde, ben como decía o patrón maior da isla, aforraríamos moitos cartos á hora de sementar ameixa, porque non é o mesmo comprala de 2 e 3 milímetros a comprala xa de 16. O precio é bastante máis grande e as cofradías tal como están a día de hoxe non son capaces de soportar ese capital para poñer aporte de cría nos bancos marisqueiros. Dende o opósito rianxeiro entenden que de non recibir unha resposta positiva á súa solicitude estaríase xerando un agravio comparativo entre as dúas confrarías. Bueno, a mellor do fotoxornalismo galego atopámolo dende hoxe en Vilagarcía porque esta mañá foi inaugurada na Sala Rivas Briones a exposición A Galicia Inédita. Vémolo despois da publicidade.
Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Pontevedra recibe en Costa Rica o primeiro premio iberoamericano o modelo de cidade. Trátase do galardón La Ciudad es Gente, Memorial Eusebio Leal Splienger, que concede o Congreso Internacional de Paisaxe Urbana San Xosé 2025. Para recollelo, desplazáronse ata Costa Rica a tenente de alcalde Eva Vilaverde e o edil de Mellora Urbana César Mosquera. Segundo explican dende o Concello, o premio resalta as mellores prácticas urbanas no ámbito da paisaxe de Pontevedra e sitúa a cidade como un referente internacional en accesibilidade, mobilidade e seguridade viaria. No momento de recoller o galardón, Vilaverde asegurou que aínda quedan moitos retos por abordar e comprometeuse a seguir abordándoos mentres conten co apoio da veciñanza para continuar no goberno local. Democratizamos el espacio público. Y con esta premisa, entre otras, y con la priorización absoluta de las personas en la toma de decisiones, entendiendo a la persona como medida de todas las cosas, pues seguimos trabajando hoy en día con esa misma base. Con muchos premios detrás que nunca buscamos ni pensamos recibir, pero sobre todo con la satisfacción de encontrarnos ahora con una ciudad más cómoda, más segura, más saludable, más accesible y más equitativa. Una ciudad en la que se pasea, en la que se vive, en la que simplemente se convive en ella. Y una ciudad también de la que los pontevedreses y pontevedresas se sienten orgullosos y orgullosas. O Piñeiriño é o barrio máis compostador de Vilagarcía. O Concello acaba de ampliar unha das dúas sillas de compostaxe deste barrio ante a alta implicación da veciñanza. Ademais, esta fin de semana, coincidindo co Solifest, a Asociación Breogán promoverá entre o público que depositen os refugallos orgánicos que se xeren durante o festival nestes colectores. O barrio do Piñeiriño é todo un exemplo na implicación da súa veciñanza na compostaxe de materia orgánica. Trátase da zona de Vilagarcía que máis concienciada está con esta tarefa. Por iso, o Concello decidiu ampliar unha das dúas zonas de composteiros coas que conta o barrio. Dende logo, no que se refire a compostaxe, son pioneiros e son exemplares en Vilagarcía pola súa aposta pola compostaxe, por iso se decidiu tamén ampliar aquí, porque bueno, son moitos os veciños e veciñas de Vilagarcía que viven neste barrio, ampliar tamén con nesta nova zona. Ademais, o Concello instalou 5 novos composteiros comunitarios noutras partes da cidade, varios deles preto dos centros educativos para fomentar a compostaxe entre a rapazada. No caso deste do Piñeiriño, gañou 4 novas unidades. Pasa de ter 6 unidades de compostaxe a 10. E nada, aínda ten marxen agora pois para seguir medrando e seguir pois dando este bon servizo ao barrio que ademais de ser o mellor método medioambientalmente porque se aforran recollidas, se aforran camións do lixo, no? E contaminación, polo tanto tamén se produce un abono, un compost, que é o mellor fertilizante que se pode utilizar nos nosos solos. E para seguir concienciando sobre este servizo, a Asociación Veciñal Breogán vai aproveitar este domingo a celebración do Solifest para promover o seu uso. Fan un chamamento a que todos os residuos orgánicos que se xeren no festival vayan para estes colectores. É un exercicio de pedagogía tamén, porque imos prácticamente a compostar en directo. Cando vayamos enchendo os colectores, ímonos ir traendo aquí. Si podemos con rapazada para que vexan que nin cheira, nin produce ningún tipo de problema, e para ir concienciando a xente. É verdad que hai moita xente que composta no barrio, pero bueno, debería haber máis ainda. Para iso, a organización por a disposición do público que se achega ao Solifest caldeiros para compostar, así como folletos informativos. E o Concello de Boiro presentou esta mañá os resultados do cribado visual desenvolvido nos centros de primaria do municipio no marco do proxecto Enclave. Atendan a este dato, un 25% do alumnado de entre 7 e 8 anos presenta deficiencias na visión. Uns 250 alumnos de 7 e 8 anos foron obxecto do programa de cribado visual que levou a cabo a Facultade de Óptica e Optometría da Universidade de Santiago en Boiro. Unha quincena de profesionais traballaron nos distintos centros educativos do municipio, avaliando as capacidades visuais dos cativos a través de probas homologadas. Concluíron que un 25% do alumnado presenta algunha deficiencia na visión. Esas problemáticas visuales que detectamos van máis alá de o que ter unha miopía, unha hipermetropía sin correxir, un astigmatismo, xa que avaliamos cuestións tamén básicas de
detección e aseguramento da saúde, pero tamén de binocularidade, de visión binocular, que é unha cuestión que pode pasar moi desapercibida, un problema binocular pode pasar en algúns casos moi desapercibida, e ter, de feito, unha repercusión importante no proceso de aprendizaxe. A importancia deste programa reside no diagnóstico temperá de calquera alteración na visión dos pequenos, que de non tratarse pode derivar en problemas de aprendizaxe. A nos axúdanos a descartar posibles outras diagnósticos. Por exemplo, pois un neno que podría ter pois algún problema disgráfico, pois o mellor simplemente un problema visual. Desta forma descartamos todas esas problemáticas e xa nos poderíamos centrar en abordar e seguir investigando se o problema é máis neurolóxico ou só este parte físico visual. O cribado realizouse no marco do proxecto Enclave que promove anualmente o Concello de Boiro para mellorar a calidade educativa dende distintos eidos relacionados coa saúde. É un proxecto que destinamos 60.000 euros ao ano, pois para editar, esta é unha actividade máis que é o screening visual, pero hai outras actividades dentro do propio programa e é un programa pois basicamente para axuda para os nosos nenos e nenas e facerlle quizás máis doado os seus estudios. Este proxecto Enclave, como dicía, é un programa innovador que busca tallar as principais problemáticas que se detectan nos centros de ensino e ten como finalidade a reducción significativa dos casos, como pode ser o acoso escolar, unha maior concienciación e sensibilización sobre a importancia da saúde mental e conseguir un alumnado máis empoderado emocionalmente. As familias dos nenos que non pasaron ao cribado recibiron un informe coas alteracións que presentan para a realización dun exame visual completo que se pode levar a cabo no servizo de optometría da USC. E seguimos en Boiro. Alí o Concello acaba de recibir da Deputación da Coruña unha subvención de 16.000 euros para financiar os gastos de persoal técnico para a atención a museos e centros museísticos durante este ano 2025. Esta axuda vaise destinar ao servizo prestado no Centro Arqueolóxico do Barbanza e no Pazo de Goiáns, dous espazos que aumentan de xeito exponencial os seus visitantes durante o verán. Mediante esta subvención vanse sufragar os custos do persoal que desenvolve a atención ao público e visitas guiadas nestes dous centros, así como a coordinación de actividades e exposicións que se desenvolven neles. Xa se pode visitar na Sala Rivas Briones de Vilagarcía a Galicia Inédita. A mostra impulsada pola Asociación de Xornalistas de Galicia foi inaugurada este mediodía. A exposición recolle unha escolma de máis de 70 imaxes captadas por fotoxornalistas da prensa galega, entre eles varios da zona da Arousa e Pontevedra. Despois de percorrer as 7 grandes cidades galegas e a Casa de Galicia en Madrid, a Galicia Inédita fai parada en Vilagarcía. Trátase dunha mostra composta por imaxes captadas por máis de 70 fotoxornalistas de Galicia, varios da nosa contorna. A Expo A Galicia Inédita finalmente atraca no porto de Vilagarcía, depois de pasar por todos os portos das 7 grandes cidades galegas e tamén polo porto da Casa de Galicia de Madrid. E se transformará futuramente en una exposición bienal. A Asociación de Xornalistas de Galicia impulsa esta mostra. Vayan recorriendo la exposición, que intenten conocer esa Galicia inédita que a veces se nos escapa a todos y que por eso los fotógrafos son capaces de captarla y de transmitirla, pero también, y aunque esto es, que duda cabe, una oda al trabajo de los fotógrafos, también lo es para los periodistas que acompañan a cada una de las instantáneas con una pieza literaria. En esa liña, roupando a posta de longo desta exposición, xornalistas como Alberto Avendaño. A gran fotografía que se fai en Galicia fainos trascender como seres humanos. O agravio, o desagravio, a felicidade, o noxo, conviven nestas fotografías coa perplexidade. O escritor, é dicir, algúns de nós, ofrecemos palabras, os fotógrafos ofrecen ollos. O alcalde, que puxo en valor o traballo dos fotoxornalistas, en especial dos que a diario traballan na cidade, convidou a veciñanza a chegarse ata a Galicia Inédita. Esta é unha exposición que vai a ter moitísimas visitas porque hai fotos maravillosas e que, como decía, reflexan moitas circunstancias, moitas diferencias de o que é o noso territorio, dende o que son as nosas costumes, dende que é o noso mar, o noso
noso interior. Creo que vamos a ter para todos os gustos. Vai a ser moi difícil elegir que foto nos gusta máis. A exposición pode visitarse na Sala Rivas Briones ata o 25 de maio. A Deputación da Coruña entregou a última hora da tarde de onte na Gala da Cultura os 14 premios aos gañadores dos seus certames culturais correspondentes ao ano 2024. Entre outras autoridades, o acto contou coa presenza do presidente provincial Valentín González Formoso e da deputada responsable da área de Cultura, Natividad González. Un ano máis, o Teatro Colón acollía a última hora da tarde de onte a Gala da Cultura da Deputación da Coruña. O evento, no que se contou cunha ampla representación da Corporación Provincial, estivo presidido pola titular de Cultura desta institución, Natividade González, así como o propio presidente Valentín González Formoso. Na gala fíxose entrega dos galardóns ás persoas e asociacións gañadoras dos premios convocados polo Departamento de Cultura da institución provincial durante o pasado ano 2024. Entre os galardoados figuraban Loli Rodríguez e José Antonio Bonet, gañadores do Torrente Ballester de narrativa tanto en lingua galega como castelá, Sandra López e Laura Suárez no castelao de banda deseñada, Érica Esmorís e Rosa Aneiros no Raíña Lupa de literatura infantil e juvenil ou Gonzalo Hermo no González Garcés de poesía. Tamén se entregou o premio Antonio Fraguas de artesanía, que foi a parar a Borja Canedo na modalidade tradicional e Ezequiel Franchi na contemporánea. O grupo Carabela recolleu tamén o premio Fran Pérez Narf de música e María Encarnación Otero e a asociación Andar cos Tempos fixéronse co Begoña Camaño a Acción Cultural pola Igualdade de Xénero. Outros dos premios entregados onte foron o Jesús Núñez de Arte Gráfica e Luís Casado de Fotografía, que foron a parar a José Andrés Santiago e Vicente Fraga, respectivamente. Na gala deste ano tivo tamén un protagonismo especial o encaixe de Camariñas como símbolo de reinterpretación da tradición popular. E agora estamos en Noia porque hoxe presentaron o cartel das festas do San Marcos. Os festexos vanse celebrar do 25 ao 27 deste mes. Como é tradición, a Feira Cabalar será un dos grandes atractivos do programa, cos concursos morfolóxicos e de andadura, nos que se van repartir máis de 4.000 euros en premios. Noia prepárase un ano máis para vivir unha das súas grandes festas, como é o San Marcos. A cita festiva para moitos ineludible no calendario desenvolverase do 25 ao 27 deste mes de abril. O deseño da programación desta edición segue un esquema semellante ao de anos anteriores, mesturando todo tipo de actividades, co gallo de satisfacer a todo tipo de públicos. Pero sen dúbida un dos principais atractivos destes festexos, o que realmente lle dá sona, é a Feira Cabalar, cun 100 de cabalos participando nas distintas exhibicións e concursos, nos que se repartirán máis de 4.000 euros en premios. Sabemos que ten que ir acompañado de moitas máis cousas de ocio, de orquestas, de actuacións, de concertos, pero o principal e fundamental é manter a tradición. Esta feira xa que non sabríamos nin cuantificar no ano que comenzou, pero de moitísimos anos, máis de un 100, e que creo que hai que potenciar e asegurar. Fai moitos anos que iniciamos esta colaboración con Xacobo, pois falo xa igual de fai 20 anos, donde viñan e se apuntaban a veces 8 cabalos e hoxe podemos decir que suele rondar os 100 apuntados. A parte de ser un acto social, cultural, etnográfico, é tamén un dinamizador económico que lle dá contido a un día importante no calendario a nivel autonómico das feiras en Galicia, dunha tradición que non se pode perder. As feiras é un lugar de encontro, de comercialización, de negocio. A raíz dos cabalos que baixaron da Serra do Barbanza, montouse no tempo de Marqués de Ensenada a Feira de San Marcos. E a raíz desa transacción de venta de cabalos e de touras e touros bravos, vale? Empezou o negocio paralelo, pois eso, de venta dos produtos da horta, dos famosos sombreiros. A música será tamén protagonista. Os tradicionais concertos no Curro con La Gramola e Boomers, os de Black Black e Suevia, sumaránselle tamén as tradicionais verbenas, este ano coas actuacións das orquestras Finisterre, New York ou Panorama City, esta última de estrea tamén na vila. Como ven sendo habitual nos últimos anos, a música tradicional será tamén protagonista o domingo coa foliada o encontro de agrupacións, na que tomarán parte máis de 8 grupos tradicionais.
E o Concello de Ribeira levará música e baile tradicional a todas as parroquias a través do programa Roteiras Cantareiras. Trátase dun evento organizado pola Concellería de Cultura con motivo da conmemoración das letras galegas dedicadas este ano ás cantareiras. As actuacións darán comezo o 27 deste mes de abril e rematarán o 14 de xuño. Participarán diversas agrupacións como as Sete Linguas da Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño, as Cantareiras de Carreira, a agrupación das Amas de Casa, as Ferreñas de Ribeira, Garridiñas de Castiñeiras, Taume de Olveira e Sibabeiras de Corrubedo. E así rematamos por hoxe e por esta semana. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Pasen bo fin de semana.